Que tal, saúdos? A Garda Civil investiga a posible relación con narcotráfico dunha lancha con 3 motores e un tractor localizados en Vilanova. A embarcación estaba atada no espigón do rego do alcalde, mentres que o tractor foi descuberto atrapado na area ao baixar a marea. A operación está aberta, pero polo de agora sen persoas detidas. De contado, imos con máis datos, antes outras novas. Pleno tenso na illa de Arousa polas taxas ás vivendas turísticas, unha sesión extraordinaria forzada polo PP xunto co seu concelleiro non adscrito e líder. Matías Cañón cargou contra a decisión do bipartito de subir as tarifas do lixo e do saneamento ás vivendas de uso turístico. Os grupos de goberno rexeitaron a proposta insistindo en que este tipo de vivendas son un negocio e deben pagar como tal. A xestión da Casa do Mar de Cabo de Cruz volve ser competencia do Concello de Boiro. Co acto de entrega das chaves simbolizado esta mañá polo delegado do Goberno en Galicia e o alcalde, faise efectivo o traspaso. Agora o Concello quere reformala para dotala de usos para a veciñanza. Sanxenxo e a Deputación de Pontevedra asinan o convenio de colaboración para a mellora da seguridade viaria na estrada entre Noalla e Aios. O proxecto supón un investimento de 1,2 millóns de euros, dos que a Deputación achegará o 80%. A actuación afecta a un treito de algo menos dun quilómetro, polo que se vai construir unha senda peonil na marxe dereita. A Pobra adiántase de novo ao fin de ano. O día 31 pola mañá celebrarase unha festa de Aninovo con badaladas, cotillón e animación de rúa. A celebración vai estar amenizada polo cómico Osvaldo Digón. Trátase da segunda edición desta festa adiantada, logo da boa acollida da do ano pasado. E Ribadumia prepárase para unha nova edición do Arousa Fútbol 7 Indoor. O municipio acolle por quinto ano consecutivo este torneo que se vai disputar entre esta fin de semana e o 4 de xaneiro. Na cita reuniránse 35 equipos de toda a Galicia, implicando a máis de 370 xogadores e xogadoras. Asuntos que lles imos contar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Garda Civil investiga a aparición dun tractor somerxido no espigón de Rego do Alcalde, en Vilanova. Ademais, foi localizada nesa mesma zona unha lancha de alta potencia con 3 motores. Todo apunta a que podería estar relacionado cunha descarga de droga. A zona está precintada mentres continúa a investigación. A operación está aberta, a Guardia Civil está investigando algo que aparentemente parece vinculado directamente con operacións de narcotráfico, unha planeadora con 3 motores, pero a verdade é que eu sempre nestes temas son moi prudente, sempre traslado a idea de que hasta que as investigacións están pechadas a discreción é un elemento fundamental para quen investiga, sexa a Guardia Civil neste caso ou a Policía Nacional, non? Por lo tanto, a operación está aberta, se recuperaron agora que vai chamar pois tanto a planeadora como o tractor e, en principio, pois non hai máis informacións que esa investigación en curso. Pois seguimos con máis asuntos desta xornada. A xestión da Casa do Mar de Cabo de Cruz volve ser competencia do Concello de Boiro. Co acto de entrega das chaves simbolizado esta mañá polo delegado do Goberno en Galicia e o alcalde, faise efectivo este traspaso. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, desprazouse esta mañá ata Cabo de Cruz para entregar as chaves da Casa do Mar da localidade ao alcalde de Boiro. Este acto simbólico supón o traspaso do inmoble 2 anos antes de que vencera o acordo de cesión por 30 anos asinado en 1986 polo Ministerio de Inclusión e o Concello. Gracias a unha modificación que fixo o Goberno da súa legislación está permitindo ni máis ni menos que aqueles inmobles, aqueles espacios que son da Seguridade Social ou que son do Estado, pois axilizar a devolución ou a entrega en uso para fines públicos, como é o caso. En este caso hai que reconocer que o alcalde empeñouse en recuperalo e además non só recuperalo, senón que xa o está poñendo en valor falándonos que 2015 estará disposta a disposición de todos os veciños e veciñas. Por lo tanto, nós encantados de que xustamente o público sea para o público, que o que é dominio público sea para uso e disfrute de todos os veciños e veciñas. Unha vez que se fai efectiva a cesión, o Concello procederá á reforma do inmoble para uso da veciñanza. Un edificio mítico porque aquí é onde se xuntan todos
sobre todo das persoas maiores do pueblo, un punto de encontro, e a verdade é que queremos darlle uso, queremos agora no ano 2025 chegar a rehabilitar este edificio e poñelo a disposición dos veciños e veciñas de Cabo de Cruz. Eu quero darlle particularmente as gracias ao delegado do Goberno por esa implicación que tuvo para que nun tempo pois relativamente corto pois fixar todos os trámites para que hoxe podamos estar aquí facendo esta entrega de chaves e que revirta outra vez durante 20 anos para o Concello de Boiro. Xa temos un proxecto en marcha, ahora estamos ca financiación e a verdade é que queremos intentar levar nestes presupostos do 25 en partida presupostaria para este ano arranxar este edificio. Este proxecto suporá un investimento próximo aos 400.000 euros. A Xunta habilitará 3 sendas peonís na estrada AC550 ao seu paso polo Concello de Portodosón. Así anunciou a conselleira de Vivenda e Infraestructuras na visita que fixo esta mañá á zona de Mariño, onde se van a cometer unha desas actuacións. O investimento total será de 1,5 millón de euros. A Xunta de Galicia investirá máis dun 1,5 millón de euros nas 3 novas sendas peonís que se habilitarán na estrada AC550 ao seu paso por Portodosón. Os 3 itinerarios suman un percorrido de 2,8 km. O primeiro treito discorrerá entre Linteiros e Agafa, o segundo do Alto de Olveira a Cadeiras e por último habilitarase unha senda entre Cans e Quintáns. Todas elas conectarán con outros tramos da estrada que xa contan con beirarrúas, co que se garantirá a seguridade nun itinerario peonil duns 6 km de longitude. Hoxe xa hai publicado no perfil do contratante a licitación para que as empresas consultoras puxen para a redacción destes proxectos de sendas ata o 30 de xaneiro. Dende a Xunta de Galicia temos unha clara aposta pola mobilidade sostible, pola mobilidade verde e tamén pola seguridade viaria. Claro que precisamos de actuacións como estas que permitan estes desplazamentos seguros non só desde un punto de vista viario, senón tamén desde un punto de vista peonil e ciclista, con esta actuación que xe damos a conocer de máis de 1,5 millóns de euros estimados, que en conxunto dunha punta a outra punta, unha vez se executen estes 3 km de senda que unifiquen as diferentes beirarrúas, permitirá que nos desplacemos a pé durante preto de 6 km vendo esta fermosa paisaxe que temos da ría de Muros en Noia. As actuacións enmarcanse nunha nova fase do Plan de Sendas de Galicia, no que a Xunta leva habilitado preto de 300 km accesibles para peóns e ciclistas en toda Galicia. O alcalde de Portodosón aproveitou a presenza da conselleira para trasladarlle outras necesidades do municipio, como a mellora da seguridade viaria no acceso ao futuro colexio de Portosín ou o Parque Empresarial. O Parque Empresarial de Portodosón un parque que levamos moitos anos comprometéndonos co veciños, pero por unhas cousas ou por outras non fomos capaces, pola crise económica, despois ven a pandemia, pero ahora quería que esta legislatura fora unha realidade. E xa estamos traballando con Fundación Ría de Chipperfield, estamos tamén con a Fundación Marta Ortega e tamén co Colegio Oficial de Arquitectos de Galicia. E queremos facer un proxecto singular, queremos facer algo integrado no territorio, na paisaxe, sabes? E ser capaces de poñerlle un precio pois competitivo aos nosos empresarios aquí de Portodosón. Luís Oujo tamén lle transmitiu á conselleira a necesidade de construir vivendas sociais que poderían emprazarse no inmoble do Outeiro que vende adquirir o Concello. E Sanxenxo e a Deputación de Pontevedra asinan o convenio de colaboración para a mellora da seguridade viaria na estrada entre Noalla e Aios. O presidente do organismo provincial e o alcalde asinaron esta mañá ese documento no Pazo de Quintáns. O proxecto suporá un investimento total de 1,2 millóns de euros, dos que a Deputación achegará o 80%. A actuación afecta a un treito de algo menos dun quilómetro, polo que se vai construir unha senda peonil na marxe dereita. Terá un ancho de 2,5 metros e inclúe tamén unha redistribución dos espazos existentes na plataforma para dar máis seguridade a peóns e condutores. O proxecto contempla tamén a renovación das paradas de autobús e outras actuacións como novos pasos de peóns elevados, renovación da rede de drenaxe, alumeado público e colocación de mobiliario urbano. Un novo convenio co Concello de Sanxenxo que vai a provocar que esos 960 metros vayan a ser transformados e vai a ter unhas totais e absolutas garantías basicamente para o paso de peóns, ademais das melloras todas que se fan e se realizan. A parte moi importante, que é eso que non se ve, pero que vai enterrado, que é moi importante,
que neso pois traballou arreo, e vai a quedar unha infraestructura para moitos anos. A carretera principal, a que vertebra Noalla, que é a carretera de Noalla, que vai desde o antigo cuartel da Guardia Civil hasta Allos, pois ese primeiro tramo dun kilómetro que vai desde o antigo cuartel da Guardia Civil hasta a igrexa de Noalla, pois vai a quedar rematado pois prácticamente no ano 25. É moi de agradecer, porque esos 9 meses esperemos que haixa empresas que poidan executar ben como se están facendo todas as obras no Concello de Sanxenxo. Pleno tenso na Illa de Arousa polas taxas ás vivendas turísticas. Unha sesión extraordinaria forzada polo PP xunto co seu concelleiro non adscrito e líder. Matías Cañón cargou contra a decisión do bipartito local de subir as tarifas do lixo e do saneamento ás vivendas de uso turístico. Defende que deberían pagar o mesmo que unha vivenda convencional. Mira, cando as cousas se fan mal, cando se toman decisións erróneas, hai que rectificar. E máis aínda, cando un se dá conta de que se equivocou. Isto digo yo a BNG. Por outro lado, ao grupo do PSOE, díxolle que unha sociedade, aínda que sexa unha sociedade de conveniencia, ustedes tamén teñen algo que decir. E non se pode ir en contra dos veciños. Non lle podemos dar todo por ben feito ao noso socio, aínda que sea por conveniencia. Ustedes, todo o grupo de goberno, meteronlle un hachazo de taxas e impostos aos nosos veciños. Un hachazo cos ollos cerrados. A este pleno celebrado este mediodía no Concello asistiron moitos veciños, algúns críticos coa decisión do Executivo local e outros que apoian esta medida. A Policía local mesmo tivo que intervir para pedir silencio respecto a unha das veciñas contrarias á suba destes impostos. Os populares din que os propietarios das 229 vivendas de uso turístico son tamén veciños da Arousa. Defenden que neste caso deberían pagar o mesmo que as vivendas de uso convencional. Polo lixo van pagar case 177 euros e polo saneamento case 106. Consideran abusivo o incremento que se lles vai aplicar. Entenden os populares que son vivendas que só teñen actividade 3 ou 4 meses ao ano e que xeran menos residuos que unha vivenda convencional. Bueno, os grupos de goberno, Partido Socialista e BNG pechan filas arredor do incremento desas taxas para as vivendas turísticas. Din que son unha actividade económica máis e que, polo tanto, o xusto é que paguen como tal e non como unha residencia habitual dun veciño que vive nela todo o ano. Os dous grupos votaron en contra da proposta dos populares. É unha actividade económica, entendo que esta é unha actividade económica, tamén entendo que era unha... Bueno, pois entendíamos que era... que estaba enclavado na tarifa 3 era moi desproporcional. Ahora mesmo estamos falando de que son 138 euros máis que unha vivenda habitual. Ao final é unha actividade, volvo a repetir, económica. Este Concello, como xa ben se dixo, se puxo neste pleno, temos impostos de saneamento que multiplicaron por 2, temos impostos de Sogama que nos van a multiplicar de 60 a 80 euros, en principio 80, pero xa falaban de 100 e algo. Ao final, a min que me deron de la máquina de facer os billetes, e non estábamos falando ahora mesmo, eu son o primeiro que non me gusta subir impuestos. A nós parecenos que entendemos que hai unha protesta, que hai un malestar e que, bueno, que a oposición ten a ben convocar este pleno, pero pola nosa parte, desde logo, a posición sigue sendo a mesma. Os motivos xa se explicaron sobradamente cales eran. Para nós é un uso distinto ao residencial, o que se fai nas vivendas de uso turístico, alo menos durante o período no que as teñen alugadas a turistas, e, polo tanto, a tasa que lle corresponde pagar ten que ser distinta a que se paga nunha vivenda onde só viven veciños, non? E a Illa de Arousa faise cun terreo na avenida da Ponte co obxectivo de destinalo a vivenda pública. A parcela ten unha superficie de 3.000 metros cadrados e foi no mesmo lote que outra que se vai destinar a facer un parque. Foron mercadas polo Concello o Plan Nacional sobre Drogas por 360.000 euros. Pertencían ao narcotraficante Marcial Dorado. O Goberno insular poderá ir pagando esa cantidade a prazos que aínda se están a negociar. O obxectivo do Executivo insular é
destinar o terreo a vivenda pública. Tería capacidade para unhas 70 vivendas. Esta mañá visitaron esa zona o alcalde e o delegado do goberno e o subdelegado do goberno en Pontevedra. Abel Losada salientou a importancia da política municipal pro impulso da vivenda pública. Cargou contra a Xunta pola falta de medidas, poñendo en valor o traballo dos concellos para a construción de novas vivendas públicas. Nese sentido, o alcalde explicou que petarán na porta da Xunta, que ten as competencias nesta materia, para poder impulsar aquí un desenvolvemento urbanístico público que permita fixar poboación na illa, un municipio que está a perder veciños pola dificultade de acceder á vivenda. Son competentes en isto. Levo tres cartas mandadas á conselleira, e ademais este ano xa que Alfonso Rueda lle dedicou exclusivamente non, pero lle chama unha das consellerías de vivenda, aparte de outros temas, pois levo tres cartas enviadas á Xunta de Galicia para falar deste tipo de vivenda. Pois esperemos que nos atenda, porque leva casi un ano no goberno, xa anteriormente levaba 2 anos, a este concello non reciben absolutamente para nada. Estas parcelas pertencentes ao Plan Nacional de Drogas eran propiedade de Marcial Dorado, un coñecido narcotraficante que todos coñecíamos en Galicia, bueno, parece que todos non, pero prácticamente todos coñecíamos en Galicia, e que representan sen ningunha dúbida digamos que os réditos, os beneficios dunha política absolutamente criminal que asolou toda Galicia, pero especialmente esta zona do Salnés durante décadas. E ao lado dese Marcial Dorado está algún compañeiro de viaxe del que o que fixo durante 12 anos, 13 anos de presidente da Xunta de Galicia foi unha auténtica folga de brazos caídos en relación ca política de vivenda. Bueno, a Pobra súmase xa van 2 anos a esta moda que temos pola nosa contorna de adiantar o mediodía as badaladas de fin de ano. Este ano repiten a experiencia do ano pasado e van a celebrar ás 12 do mediodía. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira está a traballar na mellora e embelecemento dos espazos verdes do municipio. A Brigada de Xardíns actuou en varios puntos como na zona das Avesadas. Ali, na contorna da Casa da Xuventude, introducíronse novas especies ornamentais, mentres que no Paseo das Carolinas procederon á plantación de varias árbores, creando un espazo máis verde e acolledor. Nos próximos días realizarán actuacións semellantes na Rúa Mediño, que une a Praza de España coa de Uxío Novoneira, e na Rúa Barbanza, o carón do novo auditorio municipal. Imos agora con Cultura. Agustín Agra gañou o 23º relato de aventuras Antón Avilés de Taramancos que convoca o Concello de Noia. O xurado elixiu por xeito unánime a súa obra Trebón do Norte pola súa valía cultural, histórica e literaria. Este era o momento en que o concelleiro de Cultura de Noia lle comunicaba a Agustín Agra que a súa obra resultara gañadora do certame literario Antón Avilés de Taramancos. Agustín. Sí. Moi boas, mira, son Pepe, concelleiro de Cultura de Noia. Como estás? Hola, Pepe, bos días, hola. Contame. Hoxe estamos aquí de Reis Magos. Mira, é para darche unha noticia. Nada, pois mira, estamos aquí Xavier, Oliva, Concha, Antonio e eu. O sea que, noraboa. Pois moitas gracias. Sí. Digo festa. Estamos aquí co máis libres, o sea que che están dando enhoraboa a todos aquí, A pesar de que competía con outras obras de gran calidade, o xurado non tivo dúbidas a hora de elixir por unanimidade Trebón do Norte, que explora a influencia escandinava na constitución do Reino de Galicia. Neste caso, contra 1066, con Don García, e aqueles movementos de xente debidos a liortas políticas e militares por toda Europa que obrigaban a escapar do país, normalmente aos perdedores, aos derrotados. Harald Hardrada era un destes que, xunto cos seus leais, nomeadamente Eric, moi próximo á persona de Harald, percorren toda Europa ata dar nas portas de Asia, Constantinopla,
veñen polo Mediterráneo servindo a distintos reinos pois para sobrevivir e máis a conta de uns pagos habituais na época, ata chegar ao momento en que as guerras con Britania empezaban e ali métenos noutra porta, digamos, noutra porta conflitiva da época en que Eric, o narrador, decide non volver á súa terra para entrar en estas liortas e toma rumbo a Galicia, igual que fixeron moitos outros, na que queda asentado. O xurado presidido polo alcalde Santiago Freire e integrado por Oliva Fraga, Ana Romaní, Ismael Ramos e Antonio Piñeiro destacou a riqueza histórica e cultural desta obra, ademais da súa indubidable calidade literaria. E a Pobra adiantarase de novo ao fin de ano. O día 31 pola mañá celebrarase unha festa de Ano Novo con badaladas, cotillón e animación de rúa. A celebración vai estar amenizada polo cómico Osvaldo Digón. Trátase da segunda edición desta festa adiantada, logo da boa acollida do ano pasado. O gran éxito da primeira edición, que tivo lugar o pasado ano, levou o Concello da Pobra a celebrar a segunda festa de Ano Novo. Terá lugar o día 31 a mediodía, coas badaladas a cargo do cómico Osvaldo Digón. Se repartirán as uvas, ás 11:30 empezaránse a repartir, e logo, pois, teremos as campanadas ou as badaladas en galego, que serán este ano, vai nos a dar Osvaldo Digón. E, bueno, é un cómico que é moi coñecido e eu creo que nos pode facer aí un pequeno monólogo divertido. Logo, unha boa parte hasta metidos na tarde nos acompañarán os festicultores, que xa os contratamos o ano pasado, porque é un grupo que a verdade ameniza moi ben, ten esa característica boa de levar a xente, de unir ese paseo, non, que se dou por toda a Pobra. Intentaremos recorrer todo onde está, pois, sobre todo a hostelería, e acompañar así a toda a xente que se anime a celebrar con nós este fin de ano ás 12 da mañán. Os que aínda queden con ganas de troula despois deste adianto poderán disfrutar da festa de fin de ano con DJ e cotillón a partir da 1 da madrugada na Praza Alcalde Segundo Durán. E logo, pois xa pola noite, pois como todos os anos, pois vamos a ter na carpa que poñemos na Plaza Maior, pois xa unha festa para quen queira celebralo pola noite, dar esa posibilidade para que a xente que non queira coller o coche e moverse a outros municipios, pois tamén que na Pobra a xente, a veciñanza poda pois ter esa saída, non poñerase na carpa un DJ, empezará a 1 da mañán e hasta que remata, hasta que el cuerpo aguante, como se di. Ribadumia prepárase para unha nova edición do Arousa Fútbol 7 Indoor. O municipio acolle por quinto ano consecutivo este torneo que se vai disputar entre esta fin de semana e o 4 de xaneiro. Na cita reuniránse 35 equipos de toda Galicia, implicando a máis de 370 xogadores e xogadoras. Trátase da 11ª edición deste torneo que nos últimos anos ten a Ribadumia como a súa sede. Arredor del vanse reunir 3 categorías diferentes de nenos e nenas. Calcúlase que durante os días da proba polo Concello pasarán unhas 1.500 persoas, o que se traducirá tamén nun importante impacto económico na hostalería do Concello, pero tamén no resto da comarca. Vai a reunir a 3 categorías distintas de xogadores, nenos e nenas, categorías pre-Benxamín, Benxamín e Alevín. En total serán uns 35 equipos, uns 375 xogadores aproximadamente federados de toda Galicia. A competición comeza co partido Umia Pontevedra ás 9 da mañán do día 28 en categoría pre-Benxamín e cerrará en categoría Alevín feminino a final o día 4 de xaneiro ás 7 da tarde. Suporá unha afluencia de visitantes para o noso Concello de máis de 1.500 personas. Este torneo, o Indoor Ribadumia, pois supón unha aposta máis do noso Concello polo deporte en xeral e tamén polo
turismo deportivo. A afluencia de visitantes que vamos a recibir nestes días, pois evidentemente vai a ter un impacto moi importante na hostalaría. E medio cento de nenos participaron na quinta edición do Peque Trail de Lousame, unha proba que sirve como antesala ao trail absoluto que se vai celebrar este domingo. Os cativos de entre 5 e 16 anos percorreron varias distancias nos arredores do Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra, dende os 500 metros para os sub-8 ata os 7 kilómetros dos cadetes e xuvenís. Aínda que ningunha das probas era competitiva e todos os participantes recibiron unha medalla como agasallo, a rapidez amosada pola parella de xuvenís en completar o percorrido fixo que a organización os convidase a participar no trail curto desta fin de semana. A piques de pechar as inscripcións xa hai máis de 400 persoas anotadas. Bueno, pois así rematamos este tempo de noticias en Canal Rías Baixas. De contado chega o programa Orixe e Calidade. Desta volta hoxe ofrecémoslles un resumo do máis importante do acontecido no sector vitivinícola neste 2024 que estamos a piques de rematar. A información, xa saben, continúa tamén en canalriasbaixas.com e tamén nas redes sociais da tele. Como sempre, graciñas por estaren aí.